Na casa de Manuel María co encargado, Fran Rei. Días, Fran. Hola, moi bons días. Como se deu a coñecer? Pois deuse a coñecer no ano 1949 nunha conferencia no Círculo das Artes de Lugo dentro dun ciclo que se chamaba Jóvenes Valores Lucenses daquela. Quen o animou a dar esta conferencia foi un catedrático de literatura española que tiña no Instituto Masculino, onde estudaba el, un catedrático que se chamaba Lázaro Montero. Entón, pois, este catedrático sabía que a Manuel María lle interesaba moito a literatura e precisamente pois, aquela primeira conferencia foi sobre literatura española, concretamente sobre a poesía de Juan Ramón Jiménez e sobre as vanguardas poéticas españolas. Pensemos no que é un rapaz de 19 anos, mesmo hoxe en día nos nosos tempos, dando unha conferencia sobre estes temas no Círculo das Artes de Lugo, non? Algo seguramente nunca visto, non? E Manuel María xa con 19 anos apuntaba maneiras, claro. Como era o seu proceso creativo? Pois o proceso creativo de Manuel María eu creo que era un proceso creativo que partía sempre da observación das cousas, non? É dicir, ele era un home que dicía, non? Que ia polo mundo un pouco a cegas, buscando, non? Buscando un pouquiño pois as cousas ao mellor das que inspirarse, na que encontrar as palabras. Entón, a través desa busca, el chegaba ao que el chamaba a palabra, non? A palabra que era a que daba pé a creación, non? Entón, el, pois, un pouco instintivamente, non? É dicir, comezaba un pouco a escrita que logo, pois, moi cuidadosamente, pois, ia relaborando da cada pouco, non? É dicir, se nos collemos calquera texto manuscrito de Manuel María, por exemplo, dos que están guardados, dos que deron pé aos libros, vemos como Manuel María era unha persoa moi metódica, moi meticulosa, que, por exemplo, ia corrixindo constantemente o que ia escribindo, é dicir, escribía unha cousa, pasado un tempo relía, non lle gustaba e cambiaba palabras, ou volvía outra vez de novo a revisar todo. Entón, nese sentido, a obra de Manuel María é unha obra que tamén cambiou ao longo dos anos. O propio Manuel María, por exemplo, corrixiu no ano 2001, pouquiños anos antes de falecer, cando se publica a súa obra poética completa, corrixiu el persoalmente todos e cada un dos seus poemas, escritos ata 2001, corrixindo, por exemplo, faltas de ortografía, cambiando algunhas palabras que naquel momento pois, no galego xa se utilizaban de maneira diferente, e mesmo pois, utilizando mellor algunha métrica distinta. En todo caso, pois el sempre quixo, pois, prestoulle moita atención, non? É dicir, o que foi corrixir a súa obra e mellorala, non? Desde o seu punto de vista. Que importancia tiene o Tiro de Rei en súa obra? Bueno, pois moitísima, non? Moitísima, porque o Tiro de Rei foi o comezo do seu mundo, foi o seu paraíso. Manuel María chamáballe cariñosamente ao Tiro de Rei a súa tribu, non? De feito, pois podemos ver nalgúns dos seus libros, por exemplo, como se usa, non? A palabra tribu, por exemplo, aí temos un libro de relatos, A tribu ten 4 ríos, que precisamente está ambientado aquí no Outeiro de Rei, non? E foi, claro, pois, o lugar da súa infancia, foi o lugar tamén dos seus primeiros soños poéticos, o lugar onde aprendeu a escribir, onde comezou a ir a escola, onde descubriu a poesía tamén. É dicir, o Outeiro de Rei, bueno, pois, está dedicada boa parte da súa obra tamén adulta. Hai un libro de poemas que para mí particularmente pois, é do millor que ten Manuel María xa na súa época, digamos, de poesía adulta, que é Ritual para unha tribu capital de concello, onde incluso Manuel María expresa incluso pois, a incomprensión. Isto que moitas veces dicimos de que unha persoa non é poeta na súa, non é profeta na súa terra, mellor dito, pois Manuel María era consciente desto. Manuel María era consciente de que, a pesar de que ele levou o nome do Outeiro de Rei polo mundo sempre, os seus paisanos non o entendían, nin o valoraban suficientemente como poeta, non? É dicir, por iso ten un verso, por exemplo, que a mí me parece precioso, que di: ti sabes, outeiro, que eu son mortas, inda que ás veces me trates como alleo, non? Bueno, pois aí Manuel María expresa precisamente, bueno, pois un pouquinho esa tristeza, esa frustración, non? É dicir, un pouquinho de ver como pois, non acaba de ser querido nin comprendido, non? Na vila na que naceu e que el tanto amou, tan profundamente amou. Pensade que, por exemplo, Manuel María comeza a escribir o seu primeiro libro de poemas é de 1950, e ata 1997 en Outeiro de Rei non se lle fai unha homenaxe.
non? Entonces pasaron pois moitos anos, e Manuel María xa levaba moitos anos escribindo, cando pois en Outeiro de Rei se acordaron del, non? E incluso o Concello de Outeiro de Rei fixo fillo predilecto, hoxe en día é fillo predilecto daqui de Outeiro de Rei, pero fixo fillo predilecto cando Manuel María xa morrera, non? É dicir, Manuel María xa acordáronse del como pasa tantas veces cando xa non estamos, non? Foi unha pena. A parte de Outeiro de Rei, en que se inspiraba para escribir? Pois inspirábase para escribir, eu penso que en todo o que rodeaba, eu penso que todo o mundo que el foi coñecendo, empezando pois pola comarca máis próxima, pola Terra Chá, claro, seguindo por Galiza, polo país que coñeceu prácticamente parroquia por parroquia, camiño por camiño, e inspirouse tamén moito pois en todo o mundo polo que viaxou. Manuel María tiña unha frase moi bonita que dicía que viaxar é vivir, non? Entón, desas viaxes, pois tamén saiu parte da súa literatura, parte das súas creacións literarias, non? E todo o canto rodeaba, todo o canto foi obxecto do seu interese ou da súa preocupación, el pois foi nos retratando, plasmando na súa obra, inspirándose nel para ir compoñendo pois toda a obra literaria que nos deixou. Cal foi a obra da que se sentiu máis orgulloso? Pois é unha pregunta difícil, a verdade é que non a sabería responder. El non, a verdade descoñezo se tiña preferencias concretas por unhas ou por outras obras. Claro, hai obras de Manuel María que tiveron moitísima fortuna editorial, por exemplo, pensemos en Terra Chá, por exemplo, poemario quizá máis coñecido, máis veces lido, máis veces editado del, non? Ou pensemos, por exemplo, nun libro de poesía infantil tamén moi coñecido como Os soños na gaiola. Mais despois, claro, pois hai poemarios e hai obras teatrais, narrativas tamén dunha gran calidade que non lle piden nada, non? É dicir, os poemarios quizá máis coñecidos ou máis lidos. Entón, realmente, eu creo que máis que falar dun texto concreto, eu creo que o que hai que salientar, neste caso, pois é unha produción literaria que comeza en 1950, que non parou nunca, ata o ano 2004, o ano que faleceu Manuel María, seguiu escribindo sempre, e aí quedan case 100 libros, non? Deses case 100 libros, seguro que hai moito que podemos salvar, e seguro que hai moito bueno, do que sentirse moi orgulloso a hora de escribilo, non? Escritor como modelo? Ben, pois un escritor como modelo non sabería dicilo, non? El evidentemente admiraba, non? Se admiraba moito a Rosalía de Castro, admiraba moito a Castelao, admiraba moito Otero Pedrallo, non? E admiraba un pouquiño o que son os escritores, os poetas que el xa coñeceu directamente, non? É dicir, cos que el fixo vida, os que el tratou. Pensemos, por exemplo, en Luis Pimentel, non? Que é quen lle empeza a falar de poesía e quen lle empeza, pois, precisamente, incluso a prestar libros, a darlle información pois, de poetas que Manuel María pois, non coñecía. Pensemos, pois, por exemplo, en Xosé Crecente Vega, en Aquilino Iglesias Alvariño, mas despois, el realmente, pois eu penso que un pouco pois, o que partía era sempre desde unha inicial, imos chamala desorientación, e a partir de aí el creaba, por suposto, tendo referencias, non? Mas eu non me atrevería a dicir se había un escritor ou unha escritora concreta pois do que el bebese. Había un escritor, por exemplo, un poeta francés que el admiraba moito tamén, incluso polo tipo de poesía, porque era unha poesía bastante parecida a que facía Manuel María, que era un poeta que xa non chegou a coñecer nunca, porque de anos atrás, que se chamaba Francis Jean, non? Este poeta francés, como vos digo, coñeceuno a través de Luis Pimentel, que foi a primeira persoa que lle falou del, non? Entón, Manuel María, por exemplo, sí que pode dicirse que se inspirou moito na poesía de James para facer algúns dos seus poemas despois. Como se sentía cando escribía? Pois supoñemos que ben, el era feliz, non? É dicir, coa súa, neste caso, coa súa faceta literaria, realmente el era unha persoa que tiña vocación literaria, é dicir, que aspiraba a poder dedicarse plenamente á literatura, non? Outra cousa que evidentemente nin hoxe en día a maioría dos escritores poden vivir por desgraza do traballo de escritor e teñen que complementalo con outro tipo de traballos que ás veces non teñen nada que ver coa literatura, e o propio Manuel María lóxicamente viviu nun tempo no que escribir en galego non che daba de comer, non? E entón lóxicamente el tiña que escribir realmente no seu tempo libre, é dicir, non tiña outra posibilidade, pero el seguramente pois se sentía ben
por canto, pois, é dicir, ele un pouco escribía por vocación, non? É dicir, porque tiña a vocación da poesía xa desde pequeno. Hai que pensar que Manuel María comezou a escribir os seus primeiros versos cando tiña máis ou menos 11 anos, non? Entón, pois, a vocación estivo aí sempre, podese dicir. Dos premios que recibiu ao longo da súa vida, cal foi o que máis satisfacción lle produxo? Sí, el dicía que ele era un galego normalizado nun país en normalizar. Eu creo que o soño de Manuel María, o soño polo que el traballou, toda a súa vida, o soño polo que el escribiu, o soño polo que incluso el fixo toda esa actividade cultural e mesmo política, non foi precisamente o soño dunha Galiza normalizada, non? É dicir, do que para ele era, neste caso, pois, unha Galiza dona do seu destino, unha Galiza, pois, neste caso, libre, non? É dicir, en conexión co pensamento político nacionalista, pois, o que Manuel María lle foi fiel toda a súa vida, non? Entón, el aspiraba, pois, é dicir, a unha Galiza, pois, por exemplo, dona dos seus recursos, na que non houbese emigración, na que non houbese industrias contaminantes, na que non se destruíse o medio ambiente en nome do progreso, na que a xente puidese vivir do seu traballo, por exemplo, no campo, non? Manuel María, pois, en fin, non? É dicir, denunciaba a través da súa poesía pois, como a vida da aldea ia desaparecendo, precisamente como a xente tiña que ir marchando para as cidades porque traballar no agro pois non chegou un momento que non daba, non? É dicir, futuro económico. Entón, realmente, Manuel María, o soño que tiña era que todo iso cambiase, non? É dicir, que pudiésemos vivir noutro tipo de sociedade, en definitiva, máis xusta, máis igualitaria, máis libre, non? E un pouquiño ese foi eu creo que o gran soño, non? É dicir, que perseguiu Manuel María toda a súa vida. Tiña algún outro hobby aparte da escritura? Como comentábamos, gustaballe moito viaxar, non? É dicir, unha das cousas que máis lle gustaban era, no seu tempo libre, dedicalo ás viaxes. Logo, evidentemente, un hobby de Manuel María fundamental, eu creo que para calquera persoa que escriba, é a lectura, evidentemente, non? Mais despois a Manuel María gustabanlle tamén moitas outras cousas, non? Do que é da vida máis cotiá, como pode ser, por exemplo, pois a festa, non? Era un home moi festeiro, gustaballe moito ir ás romarías, ás festas populares, gustaballe moito a música, era futboleiro incluso, non? Bueno, pois tiña, é dicir, as afeccións propias dunha persoa normal e corrente como calquera que coñezamos, non? Manuel María como persoa e que importancia tivo na súa vida a súa muller Saleta? Bueno, pois Manuel María, para as persoas que tivemos a oportunidade de coñecelo e de ter así algún trato con el, pois foi unha persoa pois sempre moi cercana con todo o mundo, moi cariñosa, unha persoa ao mesmo tempo moi humilde. Eu creo que Manuel María nunca se deu a si mesmo a importancia que en realidade tiña, é dicir, ele, por exemplo, sempre se quitou moita importancia en relación coa importancia real que tiña como escritor, e era unha persoa, sobre todo, pois unha persoa moi humana, non? Sobre todo, eu creo que un trazo de Manuel María a destacar sempre é o da humanidade, é dicir, que era unha persoa, bueno, é dicir, que todo o que era humano lle afectaba, de alguna maneira, foi moi sensible, por exemplo, bueno, pois cara aos problemas dos demais. Era unha persoa, sobre todo, unha persoa xenerosa, pensade que, por exemplo, Manuel María, cando ia dar un pregón dunha festa, cando ia dar unha conferencia a un sitio, cando ia falar a un colexo, un instituto, Manuel María nunca pedía diñeiro, non? Manuel María o único que pedía era que o invitasen a comer e que o levasen e o trouxesen, porque ele non tiña coche, entonces pois había que facer de taxista, non? Entón un pouco eso era o que pedía Manuel María, pero Manuel María despois non era absolutamente nada interesado, non? Entón era unha persoa que todo foi xenerosidade cara aos demais, non? E despois, en relación a súa muller, a Saleta, eu creo que Saleta é unha parte imprescindible, non só da obra, porque é verdade que Saleta aparece desde 1956 por todas partes na obra de Manuel María, desde que se coñecen, desde o mesmo momento en que se coñecen en Lugo, empezan a mocear, senón que despois, aparte disso, é unha persoa fundamental na súa vida, é dicir, un pouco o complemento perfecto. Dicía o propio Manuel María que un pouco Saleta é que pon orde na súa vida. Saleta, digamos, era a parte racional, non? Da parella, e era un pouco pois, a parte ordenada e a parte organizada, non? Hai que pensar son detalle, por exemplo, que eu creo que ao mesmo tempo é moi gráfico. Manuel María Saleta
tiveron moitos anos unha librería en Monforte, que era a librería Xistral. Bueno, pois Saleta era, digamos, a parte organizativa da librería, é dicir, era que levaba as contas, era que atendía os clientes, e Manuel María era máis, digamos, a parte creativa, non? A parte da creación. Entón eran un pouco o complemento perfecto un do outro, non? Por iso sempre foi, claro que foi moi importante. E todo o que temos hoxe aquí, todo lle debemos a Saleta, porque Saleta foi quen se preocupou de que todo pois, o que hoxe hai estea conservado. Todos os libros de Manuel María, todos os cadros, e todas as cousas que foron del, pois, bueno, están grazas a Saleta. Tiña algún sono para o futuro? Sí, el dicía que el era un galego normalizado nun país en normalizar. Eu creo que o soño de Manuel María, o soño polo que el traballou, toda a súa vida, o soño polo que el escribiu, o soño polo que incluso el fixo toda esa actividade cultural e mesmo política, non foi precisamente o soño dunha Galiza normalizada, non? É dicir, o que para el era, neste caso, pois, unha Galiza dona do seu destino, unha Galiza, pois, neste caso, libre, non? É dicir, en conexión co pensamento político nacionalista, pois o que Manuel María lle foi fiel toda a súa vida, non? Entón, el aspiraba, pois, é dicir, a unha Galiza, pois, por exemplo, dona dos seus recursos, na que non houbese emigración, na que non houbese industrias contaminantes, na que non se destruíse o medio ambiente en nome do progreso, na que a xente pudese vivir do seu traballo, por exemplo, no campo, non? Manuel María, pois, en fin, non? É dicir, denunciaba a través da súa poesía pois, como a vida da aldea ia desaparecendo, precisamente como a xente tiña que ir marchando para as cidades porque traballar no agro pois non chegou un momento que non daba, non? É dicir, futuro económico. Entón realmente Manuel María o soño que tiña era que todo iso cambiase, non? É dicir, que pudiésemos vivir noutro tipo de sociedade, en definitiva, máis xusta, máis igualitaria, máis libre, non? E un pouquiño ese foi eu creo que o gran soño, non? É dicir, que perseguiu Manuel María toda a súa vida. Grazas, Fran, pola túa atención. Moitísimas grazas a vos e cando que irades. Un saudiño, vale? Adeus. Adeus.